Que son os centros de acción? Tamén teño aquí un vídeo que tamén vos porei nos comentarios, na descripción, perdón. Que son os centros de acción? Os famosos anticiclóns e as borrascas. Vale, son zonas de altas e baixas presións. Anticiclón, alta presión. Borrasca, baixa presión. Como os vemos? Os vemos nos mapas do tempo a través dos isobaras. Isobaras son estas líneas que ves por aquí, que son líneas con igual presión, con igual barometría. Isobaras con igual presión. Líneas as que a presión é igual. A presión atmosférica. A presión é a forza que fai o aire, esta columna de aire que teñamos aquí, a forza que fai a columna de aire que teñamos aquí, contra o chan. Vale? Canto máis presión, máis forza. Canto menos presión, menos forza. Vale. Que son a presión atmosférica normal? Son 1013 milibares. Aí poño 1016 porque nos mapas 1013 non existe. Entonces, a partir de 1016 os contamos como anticiclóns, altas presións, por debaixo de 1016, baixas presións ou borrascas. Vale? Ben, que pasa? Por que efectos teñen? Un anticiclón é que hai alta presión. A alta presión é que hai peso, moito peso, sobre o terreno. Unha columna de aire enorme que provoca o peso sobre a terra. Canto máis presión hai, máis forza fai. Entonces, que fai? Fai que todo o que haxe aquí, todas as nubes, toda a inestabilidade que poda haber aquí, os ventos, as nubes, se vayan hacia fora. Entonces, por eso deixa un tempo estable. Estable, nin bo nin malo, vale? Isto non é religión, é xeografía. É un tempo estable, un tempo no que non hai, se mantén todo, non hai nin gran humidade, nin gran se bota fora a humidade, as nubes e os ventos. É un anticiclón porque fai peso, alta presión. As baixas presións fan o contrario. As baixas presións, este peso que hai aquí, isto fai menos peso, menos forza. Entón, como fai menos forza, claro, en outros sitios temos unha alta presión expulsando cousas. Hacia onde van? Hacia onde hai pouca. E entonces absorbe todo. O que fai unha baixa presión, se hai unha baixa de presión, é absorber nubes, absorber ventos e dar lugar a un tempo inestable. E dar lugar a un tempo inestable. Vale. Eso é, entón, pero temos dentro de esos, entendimos o que eran, eso, por un lado, anticiclóns, tempo estable, porque fan presión e expulsan todo, borrascas, baixas presións, tempo inestable, porque absorben nubes e ventos.